Local, Televisión de Cerceda. Que tal, saudos, moi boas tardes, señoras e señores, e mosca información, retomamos de novos informativos, despois de unha semana sin poder facelo por axustes técnicos, algúns nosos e outros alleos a Pois pues ben, volvemos a información nesta xornada de Mércores 17 Zasete, do mes de agosto, donde a choiva apareceu daquela maneira, pero, polo menos, algo é algo. Pois deso do tempo falaremos o final dun informativo, donde tamén falaremos da inauguración da Vía Verde. Deso falaremos como tamén de Autocine, cambiáronse as datas para Autocine, tamén falaremos da festa da Asociación Abaixa de Cerceda que se da xa esta vindeira fin de semana. Hoxe escoltaremos o seu presidente. Falemos da ITV de maquinaria agrícola, do DNI que se pode renovar aquí en Cerceda o día 3 de novembro e tamén esas axudas por fillo nacido en Cerceda de 300 euros e do programa Nova Oportunidade para Autónomos que convocou a Xunta de Galicia. No tempo, como decimos, xa se recupera pouco a pouco o tempo anticiclónico para os próximos días. Comenzamos a crónica da xornada falándolles da inauguración da Vía Verde, porque todos aqueles que queiran xa se poden anotar para esta inauguración da Vía Verde entre Santiago de Compostela... Tambre Lengüelle. Así se chama, Compostela Tambre Lengüelle, a une o noso concello Cerceda con Santiago de Compostela, pasando por Tordolla, Ordes ou Oroso. Será o domingo 4 de setembro, o domingo do vindeiro mes de setembro, domingo 4 de setembro, será a inauguración do tramo que vai dende Cerceda a Oroso, aí remataría eh, en principio a inauguración será pola mañán dende as 10 menos cuarto cunha andaina e unha ruta cicloturista con saída da estación de Queixas Londoño no noso concello. Como decimos, a saída será da estación de Queixas Londoño en Cerceda e finalizará na estación de Sigüeiro en Oroso, cun percorrido de 21 kilómetros. En concreto, ás nove e cuarto da mañán se sairía dende a casa do Concello de Cerceda donde haberá autobuses para recoller as persoas inscritas para logo efectuar a saída definitiva dende a estación de Queixas Londoño así como a volta dende a estación de Sigüeiro ata o punto de recollida no propio Concello. As solicitudes de inscripción poden achegalas a planta baixa da casa do Concello de Endexá ou no rexistro xeral, en horario de mañán, de 9 a 1, de xeito presencial. Hai de prazo ata o xoves día 1 de setembro, este día incluído. Lembren, polo tanto, que se trata da inauguración da Vía Verde, a máis longa de Galicia, e que, ao final, xa é unha realidade, e se vai a inaugurar ese día o domingo 4 de setembro. E se vai a inaugurar con unha senda, ou mellor dito, se vai a inaugurar con unha ruta peonil, se vai a eh, inaugurar, en este caso, con unha marcha eh, de sendeirismo, donde, dende a estación de Queixas Londoño, ata a estación de tren de Sigüeiro xa se poden anotar, son 21 km, como decimos, que se farán ou ben andando con unha andaina ou ben en ruta cicloturista. Xa se poden anotar na planta baixa do Concello, ten que ser persoalmente polas mañáns, na planta baixa do Concello, nas oficinas xerais. Volvemos a insistir que haberá autobuses, dependendo da cantidad de xente que se anote, un ou varios autobuses que sairán de diante da casa do Concello pola mañan as nove e cuarto para levar a xente hasta a estación de Queixas Londoño, dende aí se faría ata Sigüeiro 21 km andando ou en bicicleta e despois os que queiran volverían en autocar de novo ata a saída prevista que será no na casa do concello. É gratuito, non ten coste, pero teñen que anotarse previamente e teñen que facelo na casa do concello, pola mañan, polas mañáns dende as 9 ata 1, de xeito presencial, na planta baixa. O último día para anotarse será o xoves, día 1 de setembro. Mais actividades, falamos de autocine, porque como dixemos a pasada semana, eh, fai, mellor dito, dúas semanas, haberá autocine programado polo Concello de Cerceda durante eh, este mes de agosto e no vindeiro mes de setembro. En concreto, está previsto que a autocine fora esta vindeira fin de semana, pero ao final cambiouse a data. Será o venres 26 de agosto. O venres 26 de agosto, autocine ás 10 e media da noite, na pista de aeromodelismo de Rodís. Será cine familiar e gratuito coa película Cuñados, unha película, unha comedia chamada Cuñados, que poden ver para todos os públicos de xeito gratuito na pista de aeromodelismo de Rodís o venres 26 de agosto ás 10 e media da noite. Para elo, hai que anotarse previamente, é gratuito, pero hai que anotarse previamente, no teléfono do Concello 981 68 50 01. e tamén lles anticipamos que o sábado 3 de setembro, sábado día 3 de setembro, ás 10:30 da noite, en este caso para adultos na pista de aeromodelismo de Rodís se vai a proxectar a película El cuarto de Mona. Esta tamén será outra película que se poden anotar a través do teléfono do Concello 981 68 50 01. Ambas as dúas serán en xeito de autocine. Cambiamos de tema porque a Asociación a Baixa de Cerceda recupera a súa festa anual este próximo sábado, día 20 de agosto, na Polideportiva de Limeisa, a partir da unha e media da tarde, con un gran xantar con pulpeira incluída e rematará, ademais, con música, con verbena. Como decíamos, xa, estaba, xa está rematada o prazo para poder anotarse. Son prácticamente 300 as persoas inscritas para disfrutar deste gran xantar, ainda que dende a organización nos indican que podría haber algunhas inscripcións máis, sempre que sexan xustificadas e que sexan poucas. A asociación conta con máis de 400 socios, 429 nestes intres, e anotáronse gran parte deles para disfrutar desta gran festa e deste gran xantar. Tambén ten programada no vindeiro mes de setembro unha excursión a Maceda, en este caso en autocar. Pero hoxe imos a escoitar o presidente da asociación, José Manuel Álvarez Pereira, que falaba con nós de este festa da festa da asociación a Baixa de Cerceda. Pois pues, se lle parece, falamos xa do que vai haber en breve, xa esta sí, fin estamos... de semana, porque xa queda pouco, claro, eh, eh creo que está todo pechado, sí, xa non se pode anotar. Si si, sí, sí. algunha persona pode eh oye, por cinco ou dez persoas que aparecen a maior non é problema. Oye, se vayan 20, 20 30 40 xa, o 50 xa é imposible. Ben. Porque agora, a estes momentos xa a pulpera está avisada que a cantidad máis ou menos se están preparando, pero, bueno, alguna persona que por calcar circunstancia non podía vir a ben, pois pues, é admitida. Estaría a tempo, sempre que se xa sí. pouca cousa, de maneira excepcional. Exactamente. Ben, isto será este próximo sábado, día 20, e se lle parece repasamos que o que vai haber aí, en que sí. vai esta festa e canta xente xa está anotada. Pois a, hai sobre 300 persoas anotadas e despois é unha comida pois interesante porque hai todo a fartar. A repetir, é <laughs> un exemplo, pollen un entrante que é normal, moi rico, de xamón cocido eh, nun plato e pa catro personas, pa ir picando mentre non veñen co pulpo despois se empeza o pulpo hasta que nadie queira máis pulpo despois volve entonces a carne ao caldeiro por acaso moi riquísima porque fan, fan, grandes cantidades a mellor non sei que non teño idea pero a mellor igual fan 150 ou 200 kilos xuntos Esa carne, pois, é como o pulpo. Se faz un pulpo na casa, sabe, pero non sabe. Pero se vas a comer fora, que fan 50 kilos ou 100, o pulpo sabe máis. Uh -huh. Despois, eh, de todo eso, ven a, a, a rosca con queixo a membrillo, café, unha gotinha de aguardiente para que sentan nos morrados. És por bailar. Mm. Habrá, habrá música Hay música, hay un dúo eh, Bueno, un deles eh, chama se chama Carlos, e eh, tamén no Mar Pérez Moi bo, moi bon, moi bo. bo. E eh, pois pues, que xente que teña ganas de bailar Todo isto, Manolo Vai a empezar a unha e media de eh, previsión Si, sí, a unha e media, pero bueno É o consello eh, pues, hasta A estar dúas e media posiblemente Non se pode entrar Nú, Non nos deixaran sentar É eh, toda xente que dúas para que non estén esperando moi de tempo de pé, xente maior, que vamos vellos todos, casi, pois que veñen que estén aquí dúas, dúas e media, e penso que é a hora ideal para que xente non este ali e sentarse, sentarse e ponerse a conversa. Exactamente, porque a estas dúas e media non creo que nos deixen sentar. E te des a unha hora para rematar? Ou... Ah, non, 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 temos... Eh, temos hasta, penso, cada vez tocar discos ou algo de música, porque xa hai algúns que, teñen que estar hasta unha da mañá, eh? Sí. Entón se é festa. Pero, na, non hai horario. cada persona, cando que a marcha, e o que quere festa, espera, É non xa programa. problema Recordamos que todo se celebrará na polideportiva de Limeixa, no Piñeiro tamén. De sí, eh? Limeixa, sí, sí. Moi ben. Eh, da súa asociación eh, estas semanas de que superaban os 400 socios eh, evidentemente eh, non van todos, pero un gran parte. Gran no? parte, gran parte, non, non, no. Pero penso que se é polas festas, sabe que eu tiño festa, eu tiño unha boda, eu teño, eh, posiblemente eh, o 27 que mellor nós temos sempre o 27, o último, 27, como calla o último sábado do mes, uh -huh. pero pasó? Aquí, que pasou? E que falando ca polpeira, e temos un socio que son cinco, teñen tres críos e tiñan unha boda e fastidia que un socio va pola boda e falando que a polpera e e e, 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 ai, pois mira, mirade tamén temos outra nós po 27 a, a boda non, po 20 uh -huh. entonces podemos cambiar e dixemos, non no hai programa nenhum, pois pues, se pasamos para o 20. Vacacións, moita xente, festas e todo iso, eh eita xente. Bueno, ainda así son 300 sí, que teides a ser moitas muy... tantas persoas, si tantas O tempo vai acompañar, que tamén é importante. Si. Sí, eh, por lo tanto, quedamos xa todos eh pendentes de como se desenrola este día 20, pero quero aproveitar tamén para preguntar de máis actividades, porque está previsto tamén unha viaxe, non? Si, sí, temos unha excursión o día 10 eh de setembro a Maceda Baños de Molgas, uh -huh. eu son do Orense, nacido ali, para, para me considero máis coruñés. Bueno, vigués tamén, porque eu vivín en Vigo dos 10 aos 19 anos. E, e son máis coruñés, é que leva moitos anos, non? Pero, bueno, tamén me gusta. E dixeron, bora, pois pues, coñemos o Orense. Vale, vamos horas. Orense. A Maceda e, e Baños de Mol. Baños de Molde, sí. E, e a exclusión ten aberta ainda o plazo de inscripción para os socios? No, hasta no, vamos a empezar despois da festa. Despois da festa? Sí, ao sí. pasar o, o día 20, entón é que apuntamos. Porque, claro, xa non é... Acumulase todo. Acumulase todo, no, dicimos, bueno. E, despois da festa, apuntamos para... E a festa vamos a... Ou digo a exclusión, vamos a dicir o igual e son 40 euros pero eso solo é para socios uh -huh. salvo que non se cobran todas as plazas que quere unha persona Sá. eh, que non sea socio 40 euros pagámonos a a agencia uh -huh. pero ponemos yo 5 de euros entonces pagan 35 a uh -huh. asociación ten aí uns restos e apoñemos 5 euros a cada socio e van a pagar 35 Muy ben, pois pues, a, rematamos aquí a entrevista, don Manuel. Non sei se si quere invitar a... Evidentemente, xa están anotados, pero que decirlle que van a disfrutar, non? Que... que, que... exactamente, que é unha festa, pues, bueno, penso que van a disfrutar, a disfrutar porque todos conocen esta eh, de, festa. Recuperamos a normalidade, despois dos normalidade. anos sin facela, non? Eh, toda a xente está deseosa da festa que o pasen o mellor posible a todos, que non haxen enfermedades, nin accidentes, eh, esperando a, ao próximo ano que veña. Que se é igual ou mellor que este ano, porque nunca se sabe. As verbas de José Manuel Álvarez Pereira, o presidente da Asociación A Baixa de Cerceda, que este sábado teñen a súa festa anual. Cambiamos de tema para falarles da ITV de Maquinaria Agrícola. Como vostedes saben, aqueles que estaban pendentes delo, os pasados días 11 e 12 deste de mes de agosto estivo na Silva a unidade móvil de maquinaria Agroclap. Pois ben, volverá a estar no mes que ven aquí en Cerceda. A unidade móvil da ITV de maquinaria agrícola estará en Cerceda, en concreto nos aparcamentos superiores do Parque Acuático no Acevedo os días 28, 29 e e 30 de setembro e tamén o día 3 de outubro. Estarán pola mañán, como é habitual, de 9 a 1 e media pola tarde de 13 e cuarto a 6. Isto é para ITV de Maquinaria Agrícola. Estará a finais do vindeiro mes de setembro. E tamén estará en Cerceda a unidade móvil de turismos da ITV. Estará os días da 9, 20, 21 e 22 do mes de setembro, do vindeiro mes de setembro. Lembren que para pedir cita previa poden facelo no teléfono 902 30 90 00 ou a través da página web www.sicitv.com Tamén do DNI, porque se si vostede está pendente de renovar o DNI, pode facelo aquí, en Cerceda, pero hai que esperar o mes de novembro. Ata o xoves, día 3 de novembro, donde se dispoñerá de 50 plazas para renovar o DNI en Cerceda. Virán a Cerceda ou a Policía Nacional, un equipo móvil da Policía Nacional a realizar o trámite da renovación do DNI en Cerceda, o xoves 3 de novembro. En canto abra o plazo para poder solicitar praza, informaremos dende os medios de comunicación locais. Por outra parte, lembren que o Concello de Cerceda concede unha axuda de 300 euros por fillo nacido ao longo de todo este ano. Dende o 31 de decembro ata o... Dende o 1 de xaneiro ata o 31 de decembro deste ano 2022 e hai de plazo para solicitala. Todas as persoas, todas as familias que de noso Concello Recibirán 300 euros por cada novo fillo, xa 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 por nacemento, por adopción ou por acollemento. Todos os requisitos e a documentación que hai que aportar poden atopar na página web do Concello de Cerceda, pero principalmente se trata de que hai que estar empadroado no Concello de Cerceda alo menos un dos proxenitores e o propio neno ou nena eh, tamén o solicitante da de xuda deberá comprometerse a seguir censado en Cerceda durante alo menos dous anos. As solicitudes deben presentarlas preferiblemente por vía electrónica a través dun formulario disponible na sede electrónica na web do Concello, www.cerceda.org, pero tamén poden facelo presencialmente no rexistro na planta baixa do Concello, decir que o Concello este ano ten reservado no presuposto 12.000 euros para estas axudas que teñen previsto, si teñen éxito, amplialas estas axudas para o vindeiro ano para fomentar así a natalidade ou o aumento da pobación municipal. Esta axuda será compatible con calquera outra establecida polas administracións públicas ou calquera dos seus organismos. Falamos de outras axudas do programa Nova Oportunidade para Autónomos. A Xunta de Galicia convocou o programa Nova Oportunidade das Persoas Traballadoras Autónomas con unha convocatoria e bases reguladoras que saíren publicadas o día 10 de agosto. Vai dirixido a persoas autónomas ou que teñan sido autónomas con posterioridade ou con anterioridade e que queren volver de novo a emprender. Por lo tanto, as persoas autónomas que queiran cambiar do sector da actividade, que foron autónomos e queren volver a traballar, e sendo, en este caso, emprendedores, ou aqueles que xa están como autónomos neste INTRE, se trata de un programa de apoio estructural en dous bonos. Un bono de oportunidade para axudar a posta en marcha do novo negocio, e outro bono de formación para acompañar na posta en marcha do negocio. O bono alta nova oportunidade concederase a través del unha axuda de 9.000 euros para as persoas que cumplan os requisitos e o bono formación recibirán 1.600 euros para realizar como mínimo 40 horas de formación nas materias de xerencia, xestión comercial, financiera, marketing digital ou calquera outra que teña relación directa co negocio que vai a emprender. O prazo para presentar estas solicitudes remataría o día 31 de outubro e poden acceder ás bases desta convocatoria destas axudas a través da web da Xunta de Galicia donde, en este caso, hai que remitirse ao a, nome do programa. Este programa que se chama, en concreto, eh, programa de nova oportunidade das persoas autónomas. Tamén poden ter máis información ou que lle axuden a tramitar a través de, eh, en este caso, a poden facelo a través da, de, de, de especialmente, de biecerceda.gmail.com. Falamos de eh, ali na, no polígono industrial do Acevedo, se queren achegarse en persoa, donde está o viveiro de empresas. Pois pues aí, no viveiro de empresas, atoparán máis información, e tamén poden facelo por teléfono, no 881-864-425, e, como decíamos, no correo electrónico biecerceda arroba O plazo remataría o 31 de octubro. E imos rematando co tempo porque mañan xoves Galicia vai a ir recuperando progresivamente a influencia das altas presións. Por tanto, desaparecerán xa as chubias que foron escasas e entrará un anticiclón de forma de cuña dende as azores. Así, por tanto, mañán comenzaremos con un día con nubes baixas e bretemas. A partir do mediodía, os teus quedarán pouco anubrados ou despexados en xeral decir que as temperaturas mínimas quedarán sin cambios ou en lixeiro ascenso, mentras que as máximas ascenderán de xeito lixeiro ou moderado. O vento soprará de componente norte máis intenso no litoral atlántico. Pois con o tempo rematamos o informativo nesta xornada de mércoles mañán xoves voltamos. Saúdos na radio está Marisol Rodríguez e Toma Ramos. na televisión Manuel Eirís En na redacción e queñes falou Manuel Ángel Villa, disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.